Os deputados e deputadas da Comisión de Pesca do Parlamento Galego coñeceron de primeira man as tarefas que se levan a cabo no Intermar de Vilaxoán. Nas instalacións do centro puideron comprobar as diferentes investigacións que se realizan para garantir a calidade dos produtos do medio mariño. Preguntas relacionadas dende os peches por biotoxinas, os cambios de clasificación das zonas, o seguimento do chumbo no reloxito, a martelia no berberecho, é dicir, cousas moi relevantes para Galicia que se están analizando en Intermar e, polo tanto, creíamos que era moi importante mostrar non só o pouquiño que eu poda mostrar nesas comparecencias, senón todo o traballo que está detrás, que é un traballo público, feito con fondos públicos e para o sector público. Aproveitando a visita, dende o Intermar solicitaron máis persoal, un incremento para axudar a que o centro continúe sendo referencia tanto a nivel nacional como internacional. Sempre queremos na administración incrementar persoal, é bo ter bocas que podan apoiar eso, porque quen coñece un centro pode valorar, lóxicamente, se é importante invertir fondos en equipamento, en persoal, en infraestructuras para este sector. Os propios membros da Comisión de Pesca recolleron a petición do centro e mostráronse a favor de incrementar os orzamentos do Intermar. É unha joia que temos na nosa comunidade autónoma que sostemos todos os galegos e todas as galegas e iso é importante. Especialmente en Galicia, hai lugar, hai medios, hai talento e, por tanto, que necesitamos impulsar e sumarnos a esa demanda de maior persoal para ter máis capacidade investigadora que nos siga colocando a vanguarda. E, polo tanto, nós entendemos que hai que incrementalo para que eso revirta en maior personal e, polo tanto, revirta en un maior servizo ao sector e ao país, que é do que se trata. O traballo é meticuloso, o traballo é moi profesional, é fundamental para a calidade dos produtos de Galicia e, polo tanto, se a calidade non é casualidade. É froito tamén dun traballo, dun control que ás veces evita que o produto poida contaminarse. O centro realiza cada ano máis de 90.000 análisis. As súas investigacións permiten que se cumpran as normas relativas a aspectos como a seguridade alimentaria e sanitaria dos moluscos bivalvos. Os seus éxitos levaron ao goberno a elevar a súa categoría a Laboratorio Nacional de Referencia de Biotoxinas Mariñas.